Bueno, que tiñes que contarnos? Aquí había un conto Nada, moi seguir interesante. tirando Seguíamos o tema coas das feiras, feiras. non? Sí, as feiras. Sí. Miña aboa, claro, os medios de comunicación que había antes, digo, de andar, xa o teléfono, eso non había. As noticias chegaban o mismo, pero non había teléfono, quero dicir, Telefónica non ganaba nada. E recordo que miña aboa levantábase ao millor ás 3 ou ás 4 da mañá, metían a mercancía nun carrillo, cando ela era nova, antes de marchar para Buenos Aires, emigrada, e iban ela, súa nai e súa aboa, a tía Rosa de Vilarello. E cando chegaban para a Feira das Cruces, había así... Claro, agora ningunha estrada mete medo, ningún camiño mete medo, todo está alumbrado, a xente non anda pola noite como antes. Pero chegando antes do Alto do Toxo, onde aterrizou Loriga, que lle chamou a atención a xente, non vira nunca un avión e voar os paxaros, na máis. E o primeiro avión que viron aterrou ali. E na volta dos Vidos, aí saían sempre os ladróns ao camiño. Entón, miña aboa recorda unha noite que chovía e saíron dicindo a famosa frase que decían os ladróns daquelas, que era alto, la bolsa ou la vida. Decían en castellano, debía ser ou porque viñan da zona de Castilla ou porque estudiaran cos curas. Digo unha de dúas. Digo pola lingua, non? Entón, cando lle dixeron isto, elas pararon o carrillo, miña aboa e súa nai escondéronse debaixo porque eu debo vir desa rama familiar que todos son moi medosos. Pero miña tastaraboa, a tía Rosa de Vilarello, era moi destemida. E sei que meteu unha mão ao bandil, que o levaba posto, sacou un revólver cun tambor de 5 balas e dixo: a bolsa é moi amable e a vida veremos. E botou un tiro ao aire, sei que sentía furar os ladróns polas silveiras. Que era un modo de rozar que había antes. Era a túa tastaraboa. A miña tastaraboa, sí, a tía Rosa de Vilarello. Sí, sí. Miña aboa coñeceu, eu supoño que hai aquí xente que terá oído falar dunha ladroa moi famosa que se chamaba Pepa a Loba. Pepa a Loba era unha muller que se botou aos camiños porque matou o home que a maltrataba. Entón a xusticia iba buscala a ela. E ela logrou montar unha cuadrilla, todo con homes e todos ladróns, e roubaban polas feiras. E miña aboa, estando nunha feira, veu pasar un home chorando, que antes eso estaba moi mal visto. E parou nunha muller, e por que choraba? Porque lle acababan de roubar os cartos dunha vaca que vendera que tiña a medias. Ter unha vaca a medias era que un que tiña cartos compraba unha vaca e ti mantiñaslla. E el levara a vender e quedara sin os cartos, sin a súa parte, máis sin a parte do dono da vaca. E o home, véndose desesperado, botouse a chorar e apareceu unha muller diante do posto onde poñía a miña aboa, onde vendía as telas, e botoulle má ao brazo e dixo: que lle pasa? E el contoulle, e era Pepa a Loba. E levantou un dedo no aire e dixo: que aparezan os cartos deste home. E xa viñeron 3 homes, un de cada punta, pum, ali estaban os cartos. Era como o Robin Hood, pero daqui. Nunca lle gustaba roubar aos que tiñan menos. Sempre lle gustaba roubar aos que lle sobraba, claro. E o último caso que quería contar era un caso dunha compra-venda, dunha vaca. Non podo dar máis datos. Non podo dar máis datos porque a casa que venderon esta vaca, bueno, son moi coñecidos e igual non lles gusta. Entón eu non vou dar os xustos. Eles van a saber, pero van decir, como non nos nombraches, ninguén sabe que éramos nós. Mais, cando eu dije, todos os veciños van a saber, erache fulano. Pero bueno, para o caso quedan familia. Iba polo camiño, de cara para a feira, levaba unha vaca moi ruín. Entón veu no outro veciño e quixo se burlar del. Dixo, pero ponde vas con ese pelexo? E dixo, ois, non o trates de menos, non é pelexo ningún. Esta vaca aquí onde a ves, cada vez que apaña, trae 2 becerros. E colos os 2. O sea, becerros vos. E despois, inda por riba, dá
non sei cantos litros tiña unha canada de leite, pero día dá 8 canadas de leite ao día, que daquelas era unha barbaridade, que non andaban á produción. E non te quedes neso, cando a saco pola porta da corte, en vez de ir para o prado de erva, ou en vez de ir para a palleira, vaise poñer ao pé do carro, ou ao pé do arado, é traballadora máis cor da casa. E entonces dixolle, home, pois se tan boa é a vaca, véndeme a min, que xa compro. E dixo, pero non che é barata. Non has ter cartos para me pagar, non hai peor ofensa que lle poidas facer a unha persona. Dixo, como non hai ter cartos, ti pide que eu compro xa. E pideulle unha barbaridade e comproulle a vaca. Pero a feira seguinte, que eran cada 15 días, se iba o veciño comprar a vaca coa vaca para a feira tamén. E pasando por diante da casa do outro, dixo, ois, vai a mametiches. A vaca era tan boa. A vaca está seca como un pau. Nin apaña nin dá leite. Quixina vender pa a piel e non ma quixeron, que a ten toda chea de piollos. Saco-a pola porta da corte e xa non quere salir. Pero cando se bota fora, decías ti que non iba pa erva verde, vai, vai. E se tiro por ela pondo ao carro, deítase. Ti ves o que me metiches, dixo el, sí, sí. Ti fala así da vaca que ar vender ben. E foi así. Acórdanme cousas, pero non se poden contar, ó. Non, Un pouco porque... disfrazadas, non? No, Cámbialle o nome, mira, contalle como aquel. me dixeron unha vez, estaba contando eu na parroquia de Sello, Sí. contando un conto que é un conto popular, moi coñecido, dun xastre medoso que o contei aquí, Sí. o primeiro de estar, Sí. e empecé a dicilo, e unha muller desde o fondo da sala díxome, non fales moi alto, que ese home ainda ten familia aquí. E dixen, eu estou chaviado agora. A ver como refajo o conto, non? Pero este caso contaba a miña aboa, e contaba de cando na feira de Lalín, e noutras tamén se cobraba, había un imposto que lle chamaban o fielato. O fielato era un imposto municipal, ti cando ibas vender algo á feira, pois, digamos que estaba escondido en que era un imposto sanitario. Ti tiñas que mostrar a mercancía que levabas para que a xente che dera permiso para vendela por se estaba boa ou non estaba boa. Pero a cuestión era cobrarche algo. E a xente, se o que levaba para vender non lle chegaba para ganar, porque tiñan que pagar o fielato, non lle servía de nada ir á feira. Mal negocio, claro. Entón, moitas veces levaban agochado. E contaba a miña aboa que do lugar de Fear baixaron pois unha parella, eran veciños, non eran nin mozos, nin eran matrimonio, e el traía 2 dúcias de ovos repartidos por todos os bolsillos do traxe. E a muller traía unha coella envolta nun toquillón, para pasar desapercibidos, claro. E pasaron. Pero o amaljo lle deberon ver que foi a parexa da guardia e dixo, veña aquí. Non lle fixo falta cachealo moito, xa... Entón levaron para o cuartel. E cando iba pola feira no medio da parexa, veu pasar a outra veciña e dixolle en alto, dixo, ois, se ves a fulana, dille que teña coidado, que a min xa me levan preso polos huevos, que na vayan prender ela pola conexa. E non aprenderon, claro, o dalo aviso, e hai un caso moi pequeniño, así de remate, que posiblemente é o caso, con respecto ao amor pola fala, o caso máis popularizado, máis extendido, o que vayas onde vayas, contancho. E o bonito é que sempre cho contan dicindo que pasou na súa aldea, ou na súa parroquia, ou na súa vila. E é un caso universal aquí para todo Galicia, de tan contundente que foi. Contaban dun home que marchou para Buenos Aires, a travesía eran 17 días habitualmente, dependendo do barco, e botou alá menos dun mes e volveu. Non lle gustou, pero volveu falando o castellano. E o carallo foi que chegou á casa e preguntaba a da casa porque non sabía os nombres. E logo que é isto? Non, dicía, no, perdón. E logo que é isto? Dicía yo, pai, é a artesa. Dice, allá no había. ¿Y esto cómo le llaman aquí? O sea, choscano. Y yo, pues, vaya, una novedad para mí. Decía así.
E claro, saleu, así tiñan o salido da casa, cadrou, que había un angazo tirado cos dentes para arriba. E el non mirou, e non lle vai poñer o pé, e mandoulle aquí. E aí volveulle a fala, dixo, me cago no angazo, nada máis que parei, hostia, para o angazo. E dixeron, e era así, era así.